A Comisión Europea quere priorizar o enlace ferroviario entre Lisboa e Madrid e acaba de facer público o calendario do proxecto. Esa decisión de Bruxelas de destacar este enlace preocupa a Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, onde temen que se atrase a conexión entre Vigo e o Porto. Susana. Si ese calendario reitera a necesidade de que a viaxe en tren entre Madrid e Lisboa dure 5 horas en 2030, 3 horas de Madrid á fronteira e outras 2 horas ata Lisboa. Tamén lle reclama aos gobernos luso e español que, como máximo, en 2034 a viaxe se reduza a 3 horas. Os dous países terán que presentar polo menos un informe ao ano explicando as súas actuacións. Unha noticia que preocupa en Galicia e no norte de Portugal, onde temen que o AVE Vigo-Porto perda pulo, pase a un segundo plano e sufra novos atrasos. Os empresarios galegos insisten en defender a prioridade do AVE Vigo-Porto. Creo que é fundamental esta arteria ferroviaria para que, pois todo o norte de Portugal e a Galicia, que ten esa actividade socioeconómica tan importante, pois poda seguir desenrolándose de maneira eficaz e eficiente, non? A alarma saltou tras a decisión de execución da Comisión Europea sobre a conexión de alta velocidade Lisboa-Madrid, marcando datas 2030 para unha viaxe de 5 horas e 2034 en 3 horas, pero sen novidades para Galicia. E realmente, se nós vemos os datos que temos entre Madrid e Lisboa, pois son moito peores que os de o Porto con cualquier punto de Galicia. Dende o Eixo Atlántico apuntan que non hai motivo de alarma e que todo se debe aos atrasos nese enlace entre Madrid e Lisboa. Esa óptica é lógico que falen solo desa liña, porque é a única que a eles non lle escuadra. Eso non quere decir que haxa ningún problema ou que Bruxelas ignore a liña galega. Es que simplemente para eles a liña galega está en plazo. Din que a conexión con Galicia avanza en tempo se ven sinalan atrasos. A liña Vigo-Porriño xa leva, está xa adxudicada, xa fixeron un estudio informativo, pero leva máis dun ano de retraso. Confían en que en 2030 se poida circular da Coruña a Lisboa en tren nun tempo competitivo e que para 2033 xa se acade o obxectivo da alta velocidade.